estamos falando do futuro de Portozás. Precisamente o futuro de Portozás é a materia prima do proxecto que presenta a Corporación Telemar. Tes a Portozás no bote. Estou moi satisfeito co teu traballo, Miguel. Claro que ti sempre tiveches un algo especial para as mulleres. Non é para tanto. Aí non? Pois podemos preguntar a Loura do Concello. Eu tamén estou esperando. Parece que ten un interese claro, pero por que a capitalización popular? Temos a oportunidade de acceder a accións antes de que saian á bolsa. Eu encárgome da transferencia á conta de Telemar. Eu collo eses cartos e transfiros ás contas das Illas Caimán. E despois quebrarei a falsa empresa. Ainda queda algo por amarrar. Mira, Viriato, mulleres e negocios non fan boa parella. Este non é o momento de ter a cabeza quente, un capricho. E moito menos se ese capricho é a ex-muller dun xuiz que colabora con altos estamentos da Unión Europea. Vexo que o tes todo controlado, Odilo, ti encárgate da conta das Illas Caimán, que eu xa me encargarei de mantela nutrida. Eso espero. Que non haxa ningún accidente, que todo saia segundo previsto. Xa está. Agora só falta a túa confirmación para que os cartos sexan transferidos á conta da empresa. Aquí ten os códigos de acceso ás novas contas. Pero nas Illas Caimán, como sempre. Sí, ali de momento non fan preguntas. E o billete de avión. Vos esta mesma tarde. Odilo, eu vou quedar uns días en Portozás. Non me dá boa espiga. Teño que resolver un asuntiño. Home, Viriato, mulleres hai nas amoreas. Como esta non. Mira ben o terreo que pisas, compañeiro. Os nosos socios non se andan con contos. Os nosos socios non teñen por qué saber nada desto, verdade? Tivo unha visión. Laura, me callos fora, Que despois pasa o que pasa, eu non quero quiñón. Non é broma, Fito. A tía visitas ten un desgusto en riba que non pode con el. Vivo algo horrible e non para de chorar. Como foi? Que che dixo Laura? Algo terrible vai acontecer. Oh, que carai. Ai, non me asustes, Laura. Entón, que lle pasa? Non o sei, non cho podo explicar. Nunca vin a ninguén chorar tanto e tan seguido. É unha cousa moi rara. Agora sabemos por quen chora. Chora por todos. Chora por Portozás. Di que a conta non existe. María, que máis tiña acceso a esa clave? Ninguén. Pero como vai desaparecer semellante empresa así como así, nena, dun día para outro? Porque era todo pantalla, Celia, porque era todo pantalla. Non sei, non houve nunca un proxecto de parque tecnolóxico para Portozás, nin nada. Pero escuita, nena, e os planos? Era todo mentira, Celia, eu piquei como unha papanatas. A mí tamén me convenceron. Picamos todos. Créditos, préstamos, hipotecas. Que máis é o que menos vai perder a camisa nesto. Menos eu que non puiden investir. Con que cara lle digo eu agora? 150.000 euros que eran meus, oh carallo! Perdidos para facer rico a quen sabe quen. E nós que? Vaya desastre. De onde sacamos 30.000 euros para pagar a hipoteca do cazador, Afundimos todo, Rosa? Xa postos afundimos todos. A confraría, petróleo, Carmiña, todo para os bancos. Por Marilín estamos nesto. Que perdiu Marilín? Nada, porque ela non puido investir porque está coa separación e non pode dispoñer de patrimonio. Mira ela é moi lista, claro. Como ela non a estafaron. Vale, mira, penso que queiras. Eu non estafía a ninguén. A mí tamén me enganaron como a todos. A uns máis que a outro, María. Sinto, Belinda, non sabes tanto. Espero que se xa moito, Porque xa me dirás que vai ser da nosa vida. É do futuro da miña filla. Temos que marchar de Portozás. Sí. É un ano. É un ano de nada, lindiña. Un ano nas plataformas e eu volvo con cartos abondo. Pero é perigoso. Pero se vostede non perdiu nada, Non quero perder nada. Daquela cando va a volver. Non sei. Adeus, Francisco. Paco.
Mira, Melgacho, a planta de tía Visitas faleceu. A tía Visitas di que como se fose unha derradeira esperanza. E logo se soñou que tivo. Vaya, pensamos que se refería... Xa sei. Eu antes cría moito nesas cousas, pero... Mamá. É que agora xa non sei en que creer. Pero gracias. Nada, Belinda. Ata logo. Ata logo. Ata logo. Ata logo. Mira, Carmiña. Mira esta planta. É de tía Visitas. Tía Visitas é como unha bruxa, sigue unha bruxa boa. E di que aínda hai esperanza. É que papá vai traballar nun barco moi grande, así moi grande. E papi? Sí. E vai traer cartos, e vai che mercar xoguetes. E todo vai sair ben. Papi? Sí, papi. E todo se vai solucionar, e... Mamá? E mamá tamén vai estar ben. Mamá? Mira, están de oferta os iogures con marmelada. Estes son máis baratos e ademais son lei. E a marmelada pódela comprar á parte. Muller, pero por uns céntimos máis... A clave do aforro está nas pequenas cousas, Sabela. Un pouquiño de aquí e un pouquiño de lá e a fin de mes son unha morea de cartos. Está ben, non te preocupes. Así aos poucos, meu avó mercou unha leira. E ti vas recuperar os teus aforros. Sí. E eu, a miña casa. Mira, xa botei as contas. Cos intereses e todo. Pero vamos tardar 30 anos. Sí, pero non estaremos sempre así. Só estaremos apertadas os primeiros 10 anos. Pois espero que cando remates de pagar a hipoteca a esperanza de vida medrase algo, Pero non che compensaría vender a casa e alugar un pisiño e... Non! É a miña casa. Os móveis, as plantas... Levo moito traballado e traballarei o que faga falta. E se teño que pasar fame... Polo menos adelgazarei, que non me virá nada mal. Non exaxeres, que non creo que faga falta. Se hai que tomar leite desnatado, tómase. Tomámolo que estea de oferta. Eu vou comer menos carne. Así tampouco non me sobe o colesterol. Pois eu vou deixar de fumar. Ala. Pois eu, a partir de hoxe, xa non tomo máis o bocadillo das 12. E eu vou deixar o chocolate. E eu vouche subir o aluguer. Que? Era broma. Pero non me viría nada mal. Ay, chica, qué triste está esto, ¿no? Que me vas contar? Pouco me falta para poñerme a falar cos paquetes de arroz. Ai, muller, que exagerada. É que é moi cedo. Eu veño a estas horas porque, dende que estou soa, teño que facerme cargo da casa, da nena e do bar.
E se non veño agora, logo non teño tempo. Non é iso, Belinda. É que marchou moita xente e non hai cartos. Isto está deserto, non ves? Onte tiven que tirar unha morea de carne pasada de data. E xa prefiro non comentarlo a Celia, porque... Ai, por que, muller? Ela ten o seu xenio, pero é comprensiva. Cando quere. E ademais non ten parada. Mira, pasado mañán ten que ir a unha xuntanza a Madrid o cos das SSM para explicarlles a onde foron parar os cartos. Xa ves, aquí o que non está mal está peor. Sabes o que dicía na miña casa? Cando o río te leva hai que nadar contra a corrente e non deixarse levar. Ou, como dixemos aquí, o mal tempo boa cara. Ou que os toxos tamén botan flores. A que botou flores, sabes que foi? Unha planta da tía Visitas. Visitas a vella que vive ás aforas? Sí, esa. Ten cuidado, Belinda, que é medio meiga. Ai, non, muller, eu non creo nas meigas. É que Fito e Laura trouxeronme onte unha planta que era dela. Pois tira, non vai a ser lo demo. Que va, muller, é que Laura di que é un bo sinal, porque tía Visitas teña planta, non todas morreron, pero esta foi a única que floreceu, a única. É porque che deron a ti. Vaste rir. Eu collina porque estaban moi serios e moi convencidos eles, non? Sí, pero ti non crees nesas cousas, non? Home, que Laura díxome que tía Visitas tivo un soño. En ese soño, que foi antes de que a planta florecese, ela había un home que tiña que marchar e deixar a súa muller así, pois, obligatoriamente. E logo, cando voltaba, todo empezaba a mellorar. Por iso che deron a ti a planta, claro. Claro, porque Fito e Laura pensan que ese home pode ser petróleo, claro, como tivo que marchar e deixarnos. Xa. Non sei, pois a ver si cando volte do mar, dentro de 6 meses, empeza todo a ir mellor, porque eu non aguanto moito así, pero a ver. Sí, moi bonito, pero por si acaso non fajas infusións coa planta, Ai. Laura, que che pasa? Nada, non me pasa nada. Xa, pero ti non estás ben, Mira que hora é. Imos chegar tarde á escola. O normal sería que me estivese metendo presa, non? Non é así? Teño outras cousas na cabeza, Fito. Ás veces todo se torce e non lleve solución. A ver, Laura, onte despois de falar coa tía Visitas estabas moi contenta, Ias a mañar todo, non? Tamén contaxaches a min, co pouco que me fío da muller esa. E hoxe... Pois as cousas son diferentes, Fito. Pero en que? Que pasa, Laura? Son os meus pais. Pasoulles algo? É que van pechar a librería porque non lles dá para recuperar a hipoteca. Veña, home. Lembra o da esperanza. A planta. Xa verás como saen adiante. Sí que sairán, pero non aquí. Que queres dicir? Que teño un tío en Almería cun centro de educación especial e ofreceulles traballo. Eu supoño que rematarei o curso ali. Por iso non me importaba chegar tarde. Laura, espera. Escoita, Celia, xa che mandei por fax os papéis que me pediches. Non lle fagas caso a esas monas dos SM, Que saberán eles? O caso é que a decisión foi de todos, non? Aquí non hai ninguén. Abelina! Agarda un momento. Aquí hai unha nota que di que fui ao banco. Pero ainda vos quedan cartos. Mima. Tranquila, muller, era unha broma. Chámame cando acabes, Un Picasso Pantera. Consello de Portosás, dija? Es ti, María. Non, a empregada non está. E que sei eu?
Xa verás que ben vas quedar. Estás preciosa. Quédache moi ben a nova imaxe. Tes que comer algo. Xa verás, Madrid ao principio parece unha cidade demasiado grande, pero gafaste enseguida. Non te preocupes por min. Xa estive vivindo unha temporada en Bruselas e adeteime ben. Pensa nela. Crees que vai estar ben en Madrid? Non o sei. O problema irá onde vai ela. Que, Majui? Mataches peixe ou non? A ver, home, Fitillo, que queres? Que carallo queres? Nada, nada. Eu viña a contarche os meus problemas, pero non sei quen terá máis. Pois mira, a ver. Eu tiño o cazador hipotecado. O taller é malo piso igual. É malos aforros que me foron no carallo. Bota contas, bota contas. Vale, se non queres falar, non falamos, tranquilo. Home, non me fodas. Bueno, Fitiño. Desculpame. Sei que me pasa estes días. Que tes? Que te pasa? Nada, pouca cousa, Laura vai marchar para Almería e... supoño que o deixaremos. Eso chamalle ti pouca cousa. Mira que un home só nesta vida é como un porco, Eu dice que ahora está facendo a merda esa aí en Santiago, non lle vexo o pelo, xa dice onde vai xa que non lle vexo o pelo. É que... isto non se parece nada ao que dixo a tía Visitas, A min esa tía normalmente se aquí que xa fajo, A fajo che como a idiola. O único bo que teño aquí neste porto é a jamela, vamos a jafar ti tamén aí. Xa, pero non era cousa mala, Mamo? Non era cousa mala é calquera cousa. Que dixo? Nada, que... a tía Visitas... Oi, que carallo, Fito. A tía esa... Esa tía, pois, hai uns días morreronlle todas as plantas, non? E cando lle morren as plantas unha meiga é por cousa boa, non é? Claro, e despois pasou todo da estafa, eso. Pero... O que fora? Unha planta que lle morrera volviu a vida. Le botou flores. Encendemos aquí. Mira. Miña reiniña, veña. Estaba a piques de marchar. Levo esperando unha hora, ver. Sinto moito, Fito, sinto moito, de verdade. Como camas tan tarde, logo? Mira, teño dúas razóns. Unha que agora que non estás eso non dou abasto con todo. Esa é unha boa razón. E a outra que a pouca xente que ven pola mañán ao bar non paga pena abrilo. Ai, neniña. Muller, se tes moito que facer, eu podo botarche unha man. Eu moito para gastar tampouco teño. Ai, non te preocupes. A ver, que che sirvo? Como un cafeíño con leite. Esa planta... Mira que bonita, Deran Mafito e Laura. Era de tía Visitas. Desa meiga? Ai, pero que manía lle tedes. É unha pobre bella que vive soa no monte. Ai, non creo nas meigas, Suso. Creo nos meigallos. Quita, e saca a nena de aquí que ainda che vai collelo Ai, vai. que exagerado. A ver o café. Non sei. Pómulo. Veña. Voume duchar. Odilo? Sí, son eu. Non pasa nada. Sí, estou só. Ben, vémonos, sí, onde sempre. Dentro de 2 días, o xoves. Sí, ás 5, vale. Moi ben. Ata logo.
Quérote de verdade, María, e por iso desprezo que fixen e o que son. Se algún día teño dereito a recuperar o teu amor, só será cando todo o mal que fixen sexa reparado. E para iso teño que volver onde todo comezou. A Portozás. Non está seca. Que vai estar, que vai estar. Debeu chover. Non sei como pudeches pegar ollo con todas esas pinguiñas batendo no teito da caravana. As pingas eran pola rosada, non pola chuvia. E non as escoitaba polos teus ronquidos, pero claro, ti sí que dormiches. Está húmida. Rosiña, hai que poñer a roupa entre as árbores. Sí, as follas pingan, non vai vento, pero xa secará, Rosiña, xa secará. Nun par de días, ou 3, ou 4, ou 5, ou se cadra non seca. Muller, pensei que aquí estaríamos máis a coberto. Ademais, mira canto sitio temos para tender a roupa. Veña, muller. En canto cheguemos a Santander, vendo a caravana e alugamos un piso con lavadora, secadora e de todo. Seguro que ali atopas traballo. Veña, xa verás como todo vai ir ben. Hai que ver o lado bo das cousas, ainda que non o teña. Que? Está cheo o petróleo que non colles aquilo, ou que? Quen che quere a ti? Estou na ponte xa, estou metido na ponte, son capitán, elo. Unha pasada, medrei de bo. Pois nada. Nada, que tive un... non chamei, porque tive un problema, que case que quedo en terra, prenda, porque faltaba un papel da Seguridade Social, pero topei con Cancelas, Andrés Cancelas, o fillo de... Tanto ten, o fillo de Fina do Campo, ti non o coñeces, e nada, arregloumo, estou aquí. Que che conto, pois... 5 ou 6 horas desmarramos, 7 horas estaremos collendo rumbo. Ai, papi, mellor non mo contes. Anímate, que? É que xa te boto moito de menos. Máis de 90 días, che. Non sei que me vai quentar os pés pola noite. Oh, non sei, lindiña, quen che poderá quentar os pés, non sei, Eu hei de tardar 90 días, pero mira, colles unha bolsa deses que hai de goma que teñen como a moqueta por fora, boteslle auga fervendo e a pensar noutras cousas, lindiña, que non hai outra maneira, e se non, pois ti mesma xa verás, estás ganandiña, botaste un querido, que queres que che diga? Darolle un brazo da miña parte. Que un abrazo moi forte de parte de Mangui. Non me poñas con curriolo que non quero que me vaya triste. Mira, dille que eu que sei, que traballa abondo e que deixe tranquiliña a caixa das birras, Que toléame, pero dalle un bico ben grande, vale, a todos. Que outro moi forte para ti, e para todos. Veña, quero colgar, lindiña. Che, que? Tamén. E Carmiña que? Carmiña andará limpando o pasillo, non? Ca lingua. Deixa estar tamén. Bueno, prendiña, veña, que teño que facer, Ui, case perde o barco, Colleuno polos pelos. Tivo moita sorte. Ánimo, muller, que máis fame se pasou despois da guerra, e ben que saímos adiante. Para min aquel era o lugar menos indicado e o momento menos indicado. Estaban todos moi sorprendidos de verme volver, pero aínda non sospeitaban nada de mí. Viriato, que tal? Que foi? Pasou algo con María? Pasou algo? Escoita, prestademe atención, porque hai algo importante que teño que dicirvos. Eu xa coñecía a Odilo antes de que chegase a Portozás. Odilo e mais eu somos amigos desde hai moitos anos. Coñecémonos na facultade. El foi o meu mestre. Cando veu a Portozás non foi para presentar
o proxecto de ningunha corporación. O parque tecnolóxico foi unha farsa desde o primeiro día. Era parte dunha idea pola que estafaríamos a vila e coa que poderíamos retirarnos. Unha idea abrigada por ambos desde a vida. Contéllelo todo. Non lles ocultei nada. Mesmo confesei abertamente a miña culpabilidade. Non foi fácil. Ni siquiera foi moi intelixente, pero era o que tiña que facer. E cando comezas algo, tes que levar ata as últimas consecuencias. Ese Mangui non ten moi bo carácter. Mangui. Non se lle pode culpar despois de todo o que lles fixen. Entón esperabas algo así? Home, nalgún momento tiña que empezar a pagar. Aínda que sempre esperas que vai doer menos. E como saiches desa situación? É que non saín. A mellor política nestes casos é recibir primeiro todos os golpes ata que se canse. Logo xa podes falar. E nunca morreu ninguén por aplicar esa política. Supoño que algúns, pero non foi o meu caso. Afortunadamente as mulleres de Portozás son moi fortes. Estás tolo! Queres matalo ou que? Mato, me cago en diola. Ainda por riba venos a reflejar pola cara todo canto nos fixo. É que vas a mañar con eso, Manjo, e rematarte no cárcere, ó. O único que vai acabar no cárcere é este cabrón. Tes razón. Veña, Belinda, chama a policía. Xa estaban investigando este elemento. Que? Agora mesmo. E pensar que caías ben a Celso? Espera, esa é a mellor maneira de perder todos os cartos. Non lle fagas caso. Este o que quere enredarnos outra vez. Pensa, por que deixei atrás a María? O que dixo tía Visitas. Déixate de caralladas e chama a policía dunha vez. Mocho, esa muller ni mental, que non é para tomar a carallada tampouco. O da Esperanza. É unha parvada. Cala, Ramón. Esperanza de que? Falou dun home que deixaría atrás a súa muller. E Fito e Laura pensaron que era Celso, pero mellor falaba de Viriato. Quen é a tía Visitas? Non o teño moi claro. Creo que é unha especie de meiga ou algo así. Foi extraño. Non sei nin como nin por qué outra muller de Portozás, a tal Visitas, volvíame a axudar. E despois que pasou? Seguro que tiñas unha estrategia. Naquel momento cría que sí. O sea, van aquí os cartos todos, lá. Isto é un tercio. A miña parte agora é voso de novo. Ai, Isabel, a nosa casiña o xegures lai. O cazador e o bar. A malo piso do tallar. A Laura non ha de ter que marchar. Hai que avisar a Fito. Che. A modiño, Aquí faltan moitos cartos. Cando chegue Celia, xa se encargará de repartir estes. Eu non quero nada. Son o que máis perdín, pero tamén son o que menos o necesita. Ramón, ti estás enfermo, a ver. Sacadeio. Eu quedo parvo, para mí que te estás facendo vello, estás te pondo tenro, pero tenro como... Non fagas caso, Ramonciño, é un seu. Gracias, Ramón. Xa bonda, xa. Ramón ten razón. Ainda faltan moitos cartos e podemos recuperalos todos. Agora ven no da estrategia, non? Sí, foi daquela cando lle la contei. Era sinxela. Claro que aínda non sabía como se ia complicar todo. Isto estaba nunha conta nas Illas Caimán. Eu puiden sacalo porque tiña acceso ao código secreto. O resto está noutra conta, pero ese código só ten o dilo. Non podes conseguilo, claro. Non, pero pode que non o necesitemos. Temos que conseguir que o dilo devolva os cartos a Portozás el mesmo. Como? Tentando. Os estafadores temos un principio sagrado, que é non estafar dúas veces no mesmo sitio, así que teremos que poñerlle un cebo moi grande. Xa, poñendo máis cartos. Sí, pero non cartos reais. Temos que tentalo cun novo investimento. Os medios de comunicación aínda non se fixeron eco desta noticia. Celia está intentando retrasalo o máis posible. Eso favorécenos. Temos que facerlle creer ao dilo que en Portozás ninguén sabe nada do asunto. E que aínda quedan moitos cartos por recoller. E logo que? Logo eu convencereino de que, para conseguir ese diñeiro, é necesario deixar as contas da falsa corporación como estaban, é dicir, con todos os vosos cartos como cebo.
E cando o Dilo poña os cartos... Entón recuperarémolos. Pero a mí falta un detalle. Se diz que fai falta un sebo máis grande, non máis cartos. E onde sacamos nós máis cartos que xa non temos nin patacón, que nos limpachedes todo e máis o Dilo tamén ha estado tanto deso. Cando eu poña a miña parte, o Dilo confiarase. E ademais, aínda falta o diñeiro da Xunta e da Unión Europea. Pero non abonda. Necesitamos máis. Un novo investidor, non sei, alguén da emigración, un millonario... Non hai ninguén así en Porto Sás. Crearémolo. Crearemos un millonario virtual. O Dilo é unha especie de fetichista e conserva recortes de prensa e toda a información que sai sobre as estafas nas que participa. Se conseguimos que o seu dossier chegue a noticia de que hai un novo investidor en Porto Zas, el repetirá a xogada para quedarse cos cartos. Todo iso é moi complicado e nós non somos especialistas en estafas. Non hai outro xeito de facelo. Moito me temo que non. Crédeme. E eso... o despedirse do resto dos cartos. Non sei. Este é capaz de enlearnos outra vez. Que máquina. Convencíchelos o momento. Ti, para político, non tiñas prezo. Non o creas, tiña moitas dúbidas. Estiveron discutindo un bo anaco. Era normal, nunca se viran nun así. Pero convencíchelos. Aceptaron. Seguistes adiante. Sí, terminaron aceptando, aínda que creo que máis por desesperación que por convencemento. Supoño que naquel momento aínda non sabían na que se metían. Pero convencíchelos. De película. Vos diré de lo que queirades, pero que perdemos con intentalo? Eso mesmo dixía María antes de investir, que non podíamos perder nada. E xa ves como nos fui. Eu estou con Sabela, de Perdidos ao Río. Todo eso está moi ben, pero nós non debíamos estar aquí. Ti é a Suíza, Sabela. Pero se xa non hai máis que perder. Ou vai polas boas ou vai polas que non son tan boas. Unha de dúas. Mirade, non podemos seguir debatendo. Se sae ben, recuperamos os cartos. E se sae mal, quedamos como estábamos e denunciamos a Viriato. Xa sei que eu non debería estar dicindo isto, Pitusa, pero este estafador é a única saída que nos queda. Ben, en 24 horas teño que reunirme con o Dilo, así que temos pouco tempo e moito traballo por facer. Necesitaremos falsas noticias de prensa. Xa me ocupo eu. Os da imprenta débenme varios favores. E tamén falsas páxinas web. E para eso Fito, que é unha máquina cos ordenadores. E falsas noticias de radio e de televisión. Avisarei a serie e a Brais. Hai que avisar a Celso, pero mellor está embarcando. Ai, a ver... E a Rosa que ana avisa logo. A Rosa aviso a él. E sobre todo, Ramón. E sobre todo temos que levar isto coa máxima discreción. Señores, nin Pitusa nin eu estivemos nunca nesta reunión. Ala, ata logo. Eu vou alá tamén. Agur. Vin en canto recibín a túa carta. Gústame a túa vila, gústame a túa xente e se teño que botar unha man aquí está. Claro que sí, hai que celebralo, Imos ao bar que teño moitas cousas que contarche. Eu veño dali e tamén teño moito que contar. Da cousa máis intrincada que a familia de Willy Bicho. Willy Bicho? Ai, o protagonista de Chuvia de Chumbo en Cheyenne. É unha das miñas favoritas. Unha das mellores. E aquí non vivía o tipo ese da caravana que tiña unha moza que tiña unha tatuaxe, tiña... Unha tetiña, sí. Rosa e Carlos marcharon porque ela deixou de ver un monte de cartos na confraría. Bueno, todo enleou sempre e foi como o carallo, non? Porque o que viña pasando era que ninguén tiña cartos. Foi naquel momento no que apareceu en escena Lou Ferrados. Lou Ferrados? Sí. Coñeces a Lou Ferrados, o escritor de novelas do oeste? Pois sí. É un xenio. Creo que lín todos os seus libros. Xa. É moi xeneroso pola tua parte chamar novelas o que escribe Lou. En realidade eu nin sabía quen era. El viña a ver un amigo. Ajá. Rosa, isto xa que se está. Trae un prato pequeno. Xa vou. Como un collero.
Polo menos poden servirnos de aperitivo. Logo podo sacar a mortadera siciliana esa que comprei. Apetéceche? Non, gracias. Xa estou farta dela. Pero sei moi rica. Si, é rica pa un día, 2. Pero comprar unha mortadela de 11 kilos, pois, vai nos ir polas orellas, Carlos. Que estaba moi barata. Xa. Mira, queronche unhas poliñas no lume. Son as salchichas que encolleron. Xa, tamén moi baratas. Se ti oías facer mellor, por que non o faz todo? A caravana mal posta, a roupa mal posta, a compra mal feita. Pois non estamos aquí pola miña culpa, Perdón, Rosa, que foise-me a cabeza. Non, se tes razón, non? Non teño razón, ti non fixeches nada. Nada, bo. Desde que cheguei á confraría non din unha. Sí. Sí, Couto. Petróleo. Ei, isto vai perfectamente, Non, sube. Dime. A tua muller. Que? Pasoulle algo? Non, que chames? Que che dixo, que chamara? Sí, chama desde o barco, veña. Vamos, mule. Pero que che dixo, Mira, no esquezas nada desta información, vale? Ramón, sí, mira, envíame estes papéis ao Concello, vale? Vaya, queredes que faja algo especial ou... Sí, algo especial, sí. A ver, se por unha vez non me corto o curuto. Non, todo debe parecer normal, corta yo que faga falta. Vale. Non falaba contigo, ti non cortes nada, Ramón. Veña, hasta logo. Perdón, Fito. Sí, un segundiño, Viriato. Sí, pero axiña que ainda temos que mirar a página web. Vale. Laura, que queres, home? Non ves Os que... meus pais decidiron quedar. Ei, a modo Valentino. Reacción, Habrá que seguir. Sí. Pitusa? Sí, son Viriato. Mira, necesito máis follas co logo da CCCM. Ai, Pitusiña, que máis che ten? Veña, gracias. Hasta logo. Fumas demasiado. Deberías deixar de fumar. Xa deixei de mentir. E os vicios, hai nos que deixar de un en un. Ademais, daquela estaba moi nervioso. Dápache medo non estar á altura de Odilo? Non podes pensar neso cando fas un traballo. Había outra razón. María. Desde que chegara a Portozás non tivera noticias dela. Chamaba no pouco tempo que tiña libre. Pero nada. Deberías falar con el. Eu ben sei que teño que facer, Iria. Non sou unha nena. María, son eu. Non sei por que lle faz iso. En fin. Así son as cousas. Que cousas? As cousas cando escachan. Por moito que xuntes todos os anacos, acabas notando que son cousas rompidas. Eu estou alucinando, nindiña, pero estou alucinando. E desconfiar de volta nese cabrón, un tipo que nos limpou non a casa. Eu fago que... Eu que ti... Gobernas ti, que eu... Moi ben. Estate tranquiliña, eu marcho pa ali en 5 minutos, en 3 horas estou en Portosás. Pero que non entendo nada, xa me está... Mira, deixoche. Veña, volvo, a ver, eu non entendo nada, xa me contarás alá, veña.
Lindiña, teño que colgar, teño que arreglar papeleo. Veña, biquiño, sabor. Meu home, que vaya, que eu teño... Marcho que teño que marchar, que teño un Cristo... Ai, que carallo, Cristo que me dixiste a mí. Xa o sei, pero meu home, mira, eu falo con Lino que chegou do Gran Sol e métoche de volta un bico de parte da miña muller, outro bico da miña parte e veña, quédate... Sinto, arreglamos o papeleo e chamamos. Veña, aburrido. Hasta logo. Mira, Carmiña, Fita e Laura tiñan razón. Papá vai volver e todo vai resolverse. Non, Fito, que non. Esquécete das fotos e céntrate nos textos, de acordo? Sí. Un segundo. Pitusa, ter as follas da CCCM. Que non, Fito. E dille a Laura que prepare un par de noticias máis. Sí, que redactela. Veña, hasta logo. Isto non está nada ben. Aquí ten o ordenador, Belinda. Viriato, isto é moi perigoso e eu teño a obriga de deterte. Non se non me ves. Que enerxía ten este home? A min dame medo todo isto. Non sei se non acabaremos peor. Sen cartos e no cárcere. Muller, polo menos Carlos vai vir pronto. Ramón conseguiu falar con Rosa. Bueno, tiñas que ver como ella pediu disculpas. Parecía un cabaleiro. Ata foi capaz de convencela para que volvese. Está descoñecido. Non quero os cartos, descúlpase. Serán os anos. É as dificultades que nos poñen a proba. Nunca sabes como vai reaccionar a xente. Fuches un pouco dura con Ramón. E lembra que perdoar é de sabios. Sí, pero moitas veces o de pedir perdón vale para tirar a pedra e agachar a man. Pode ser. Pero polo que dixeches non parece o caso de Ramón, non? A verdade é que non esperaba a chamada e parecía arrepentido. Mira, estás levantando o aire. Agora sí que podía sacar ben a roupa, ves? Sí, se o sitio mal non está e ademais é tranquilo, non? Sí. E antes vi unha bubela entre as árbores. Sí, e a auga da fonte tan máis cerca que en Portosás tamén. E o aire máis seco. Así que presa non temos. Podemos comer tranquilos e recoller con calma. Sí. Meteuxe moita presa, Ramón. Sí, meter metiu, pero tampouco é cousa de escuitar a voz do amo e sair correndo. Non, iso non que... Tampouco el é amo de ninguén, non? A que manda na confraría é ti era a xefa. Daquela que facemos? Se cadra Ramón ten algo de presa. Algo sí, porque non sabe aínda como vai sair a xojada de Viriato. E pode que te necesiten, non? Sí, pero eu quería facerme derrojar un pouco, sabes? Así para dar... Sí. E que tal se comemos polo camiño? É que hoxe non me apetece carne. Ben. Ben, vai. Collame, sabes? Ves, acabo de chegar e xa veo a bonanza. Asaltaches un banco? Non, demos a Suiza para que vixiemos por si ven o estafador ese. O que son as cousas, Lou? Lembra a primeira vez que estiveches na miña casa? Non o vou lembrar. O sol do verán sobre as leiras segadas. E o arredado canto da lavandeira. Non. Era de noite, foi no outono. Aquí case non se seja e as lavandeiras non cantan, Sería un soño, un mundo raro ese da memoria. Sí, que o é. Pois foi de noite, como agora, e había unha cachela como agora. Xa vou lembrando. Foi o día que marchou a túa muller. Non cheguei a coñecela. Unha pena, tiñas que vela. Tiña un pelazo. E deixoume por un masajista. Un tipo deses que dan frejas. Que terá ese badulaque que non teña eu. Corpo, cartos, coches, casa... As mulleres perden a cabeza por calquera parvada. Pero ti és auténtico, Frankie. Eso non ten prezo. É porque sinto un baleiro aquí. Porque che falta algo. E non digo o ril nin as falsas costelas que están máis para arriba. Xa che entendo. Non, faltame concha. Falta o amor. E unha vida sen amor é como camiñar por unha terra distante. Unha terra distante? Algo parecido díxome Melgacho. Eso é do Val das Pistolas. Seguro que o Melgacho ese lee as miñas novelas. Ai, seguro. Por eso di esas cousas tan raras. Se Willy Bicho estivera no teu sitio, collía o maquinista ese, ¡bam! A saber o que estará facendo agora o maquinista ese ca túa concha. Masajista, Lou, masajista. Que máis ten? Que fixo Willy Bicho cando Flor de Outono foi secuestrada polo banqueiro?
Que fixo? Puxos a chorar? Sí. Non, non se puxo a chorar. Non. Non se puxo a chorar. Non se puxo a chorar. Cuidado, non te vayas a espatallar, Lou. Nunca tive unha casa. Anduve toda a vida camiñando por aí, polo mundo adiante. Pero aquí, síntome como se fora a miña casa. É que é a túa casa, Lou. És un bo tipo, Frankie. Non sei se o dixen algunha vez. E se tes que ir por aí a buscar a túa muller, adiante. Eu cuidarei da túa casa como se fose miña. Ir buscala... non sei... É arriscado. Pero pode funcionar, Frankie. Así eran as cousas. Uns pensábanse marchar e outros volvían. E por fin chegaba o día no que me tiña que ver con Odilo. E xa o tiñades todo listo. Depende do que entendas por todo listo. É dicir, que non o tiñades todo listo. Non. Había moito traballo por facer e pouco tempo. Levábamos traballando toda a noite e aínda non rematáramos. Moi ben, Laura, redactas de maravilla. Está perfecto. Gracias. Pasalle o corrector e méteo aquí para maquitar, vale? Como vai a páxina? Ben, eu creo que en 3 ou 4 horas xa está lista. Se non me dá algo antes, claro. Sí, ide ao bar e tomade algo, descansades. Hola, traio vos o almorzo. Que? Como estades? Desfeitos, pero creo que chegamos a tempo. Os rapaces fixeron un traballo asombroso. Viriato, necesito canto antes a foto do millonario ese. Xa vou eu. Paso a ver se estiro algo as pernas. Por certo, quen vai ser o millonario? Pois necesitábamos alguén a quen non vira antes o Dilo. Pero creo que é mellor que non o saibas, non? Ai, don Vicente, que pouco xeito temos amañando a gravata. O colariño de cura é máis sinxelo. Como non pare quedo, non acabamos hoxe, Seguro que non se vai saber no bispado. Que non, home, que non. Viriato está o levando todo cun segredo absoluto. Ademais, co guapo que o imos deixar, non o ian recoñecer. Non sei como me deixei enredar. Porque é unha boa causa. É porque o estafador ese Odilo viunos a todos menos a vostede. Se ese Odilo fose un home máis religioso e fose máis a misa, non tería eu agora que estar pasando isto. Nin nós. Que? Xa está listo? Mais ou menos, pero ten un pase, Así está ben. Moi ben, don Vicente. De que estea crible, depende que toda a xente de Portosás poida recuperar os seus cartos. Así que sorte, Vostede é o único que nos separa da ruína máis absoluta. Veña, don Vicente, veña, ánimo, reláxese. E pense que é Robert De Niro. Ale, pase o ben e aproveite, home. Frankie, son eu. Quedaches dormido. Que é isto? É unha carta de despedida. De despedida? Sí, estaba escribindo de vin quedar dormindo como vou tan lento, non sabes? Quixen facer como a Concha, que ela tamén non lle gustaban as despedidas. Debe ser algo xenético. Pero se Concha máis ti non sodes da familia. Ai, dilo ti. Logo non é a miña muller. E penso ir por ela, cando a min se me meta algo entre os cornos. Marchas, entón. Sí. A primeira vez que viñeches, marchou ela. Esta segunda, marcho eu. E a terceira, a ver se estamos os tres xuntos, non? És un bo tipo, Frankie. Cuídate. Abrígate e mira sempre para diante. Lou, podes quedar na miña casa se o precisas, Xa o sei. Onde está o leite? Aí na parte de abaixo da neveira. E dúas cousas. A primeira, que tens que cuidar da horta de Carlos, mentres el non volve. E botelle ben de nitrato, Carga a man aí. Feito. Desé con Juan? A segunda? A segunda é que tens que deixar isto limpo para cando volva a Concha. Non quero que haxa problemas. Serei o limpador máis rápido do oeste. Ata logo, amigo.
Vai, vai. Vou xa vou. Querido Lou, un tipo sintético, este Frankie. Parecido marchou para sempre. Non creo. Fixo como a min, foi tras a súa muller. Quizáis volvan os dous algún día. Lou Ferrados vive agora en Portozás? Penso que sí. Portozás? Debe ser un sitio increíble. Eso non o saberás ata que non remate de contarche a miña historia. Aínda quedaban moitas cousas por pasar. Acabaches a tempo? A verdade é que non sobrou o tempo, pero sí. Todos fixeron un gran traballo. Tiña un dossier con noticias de prensa, de radio, de televisión, páxinas web, documentos oficiais da CCCM, do Concello, de todo. Entón xa estabas listo para enfrontarte con Odilo. Non. Ni no estaba daquela, ni no estarei nunca. Un nunca está listo para enfrontarse co que foi o seu mestre e o seu amigo. A vida dá moitas voltas e nunca sabes onde te vas a topar no seguinte xiro. Uns días atrás, o meu socio e máis eu íamos traizoar a Portozás. E o amor que María sentía por mí. E agora, por ese mesmo amor, eu ia traizoar a Odilo. O mesmo lugar onde o meu colega e máis eu tecéramos a nosa rede sobre Portozás, nese mesmo lugar, foi escollido para tenderlle a trampa ao meu vello amigo. Pensade que o conseguirá? Espero que sí. Enganou a toda unha vila, non vai poder enganar a unha soa persoa. Aínda que non o pareza, é máis doado enganar a unha multitude que a unha soa persoa. El lino nun libro, vaya. Canta razón tes, Lauriña. Pero ese Odilo é un lince, Non vai ser nada fácil. Mira, Coutinho, non sexas paxaro de Malajoiro, Lauriña ten razón a ponta. Ten que sair ben, Podemos traballar toda a noite para que logo vai e saia mal. As cousas deberían ser así, pero non o son. Nos xa fixemos a nosa parte, non? Agora todo está nas mans de Viriato. Odilo. Odilo.